se nos propón é cambiar o trazado dunha carretera que vai completamente recta en darlle unha curva. Entraremos a valorar se esa curva nunha carretera que é recta está xustificada ou non. Eu quero que quede claro que dende o BNG non é que a priori esteamos en contra de que se invistan ou se construya un circuito de velocidade no Concello de Outeiro Rei. Non é esa a cuestión. A cuestión é unha cuestión de prioridades. E cando os recursos dunha administración son limitados, a decisión política é decidir hacia onde van dirixidos os cartos. A realidade que temos neste Concello é que no circuito de velocidade de Outeiro de Rei levase investido varios, e cando digo varios, digo moitos centos de miles de euros. Esa é unha realidade palmaria. Parte con recursos do Concello e parte con subvencións de outras administracións que se non foran dirixidas a eso irían dirixidos a outras cosas do Concello. É unha decisión política do goberno municipal decidir os recursos hacia onde se dirixen. E nós creemos que neste momento, tal como é a situación que ten o Concello de Outeiro, hai outras prioridades máis importantes no Concello que investir esas cantidades tan importantes de cartos e construir uns graderíos, unhas bancadas para que o público poida ver as carreiras de motos ou de coches ou o que poida ver nese circuito. Por exemplo, non podemos entender que se gasten centos de miles de euros nesta cuestión, mentras que temos un Concello endevedado que tuvo que pedir créditos para poder facer algún tipo de investimento durante este ano, dado que non tiña recursos o propio Concello. Ou que se gasten cartos en construir unhas bancadas nun circuito de velocidade cando se acaban de subir as tasas municipais, por exemplo, un 40% para a recollida de lixo ou un 20% para o precio da auga. Non podemos entendelo, porque o que estamos dicindo é que o que pagamos de máis pola recollida do lixo ou que pagamos a maiores polo servizo de auga vai ser investido en facer uns graderíos ou en metelo no circuito de velocidade do Outeiro de Rei. Cuestión que nós, dentro do BNG, non estamos de acordo. Non podemos aceptar que se meta ese diñeiro no circuito, mentre que, por exemplo, non houbo diñeiro para sacar os tractores a limpar as cunetas cando había que facelo. E se fixo con un mes ou dous de retraso. Mentre que hai veciños que estuveron que as cunetas a limpar hasta finales de agosto. Non podemos admitilo. Non? É que, mentras tanto, se sigan metendo centos de miles de euros no circuito de velocidade. Ou non podemos admitir que siga metendo esas cantidades inxentes de cartos no circuito de velocidade, mentras que, cada vez que caen 4 pingas, a auga non vale nin para ducharse, nin para cociñar, nin para nada. É completamente inadmisible. Para nós, pensamos que a prioridade serían ese tipo de cousas, e non meter o diñeiro no circuito de velocidade.